Ben, bo día a todos e a todas. Hai alternativas ás medidas de recorte e de austeridade asasina, e hainas de dous tipos: as que se insiren dentro da doutrina do sistema capitalista pretendendo inxenuamente humanizar a súa faciana, e as que contestan a esencia mesma do capitalismo para poñer as persoas por riba de intereses lucrativos e especulativos dos amantes do mercado. Onde se insiren as liñas declarativas do Plan Juncker? Convén saber cal é a especialidade de Juncker. Trátase dun malabarista das finanzas, un experto en optimizar, eufemismo que significa roubar de forma regulada e legal, tal como semella demostra o seu rol nos escuros proxectos asinados de forma secreta en Luxemburgo e que permitían a máis de 350 multinacionais evitar a obriga ética e moral de tributar no país onde desenvolven as súas tarefas empresariais. Pillaxe do plusvalor xerado por traballadores e traballadoras que flúe libre cara a paraísos fiscais. Estes feitos fanos sospeitar sobre as supostas bondades do plan que leva o nome do malabarista. De que falamos entón? Do mal menor, quizáis? De obrigar a xestores da UE e dos diferentes Estados membros de esquecerse de forma definitiva da austeridade neoliberal? De que non obriguen as economías estatais e nacionais a adoptar reformas estruturais que hipotecan o futuro da nosa democracia? Vivimos nun clima de contracción orzamentaria, onde a UE inventa este plan Juncker que pretende converter cada euro público que se achegue en 15 euros de investimento privado, de tal forma que os 21.000 millóns convertiránse en 315.000 millóns, en todo caso insuficientes para compensar os 500.000 millóns de euros que se perderon desde o 2007. Estamos no sendeiro dun desexo de corrección insuficiente para o benestar e a dignidade da vida das persoas, mas pode que suficiente para os intereses do capital. Pero, en fin, como se di, menos e nada. Se ven, os males do sistema seguirán vixentes e activos, porque tal como asentou Piketty de forma coidada, creemos nós, a desigualdade consustancial ao capitalismo. Ademais, relacionar o benestar social á creación de emprego pode xa non ser unha opción suficiente se non mudamos de sistema de modelo productivo, se non transformamos a filosofía de traballo, e nada é posible coas liñas tortas do Tratado de Lisboa. Sempre permanecerá como mínimo unha porcentaxe elevada, superior ao 15%, de persoas en situación de desemprego con risco de exclusión social, e nós pensamos que isto en democracia é inasumible. A UE, tal como está repartido o xogo de intereses comerciais e empresariais, non vai sair do bucle no que está asentada. Un plan sen financiación pública suficiente nace morto. Ademais, o feito de que os investimentos repousen na rendibilidade económica e non na social é un argumento a favor das oligarquías e vai en contra do criterio de reducir o empobrecemento das persoas. Por iso, o criterio de asignación de recursos é denunciable, pois non se fai en función da necesidade social, da sostibilidade ecolóxica, da distribución por países ou sectores, senón simplemente en función da súa viabilidade económica. Neste contexto, desde a Alternativa Galega de Esquerda, preguntámonos que fixo o Executivo Galego no tocante ao Plan Juncker. Xa o fixemos na iniciativa registrada en decembro de 2014 e que é recollida en esencia polo segundo punto da parte resolutiva da moción do Partido Socialista. No entanto, desa petición de información, tal como facíamos constancia no anterior pleno, fáltanos que se nos detallen dúas informacións adicionais e que registramos como emenda de adición. Cales son os proxectos solicitados que permitirán a Galicia transitar cara a un novo modelo productivo, menos dependente do sector infraestructuras e inmobiliario e do sector servizos? E por iso pedimos que se nos traslade tamén ao Parlamento, que se trasladen os informes que avalían os impactos e os beneficios encamiñados a reducir o número de persoas empobrecidas e en risco de exclusión social en Galicia. Isto é, necesitamos saber que proxectos se fundamentan na equidade e na cohesión social e cales foron os seus criterios medioambientais. Lóxicamente, coincidimos co restantes demandas da moción do Partido Socialista, sobre todo que non compute na macrocondicionalidade económica a espada de Damocles ultraliberal.
E como xa dixemos ao longo da nosa exposición, é necesario que o investimento público sexa prioritario para non sermos dependentes dos intereses do sector privado, porque iso implica, lóxicamente, debe implicar lóxicamente que o Estado español contribúa máis ao fondo, do mesmo modo que contribuiu a sanear sen ningún tipo de complexos a banca privada. O fondo, o plan Juncker non nos gusta, porque non nos gusta Juncker, non nos gusta tal como está capitaneada a Unión Europea. Non obstante, son necesarias precisamente estas pequenas pingas para contribuir a desfacer o camiño andado da austeridade neoliberal que sabemos que mata. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron.